recalcar un poquinho máis eh, no traballo que estamos facendo a pé de rúa eh bueno, aclarar que son o candidato á presidencia da Xunta de Galicia, pois pues, pues, se si, alguén non e a, a recalcar o traballo que estamos facendo a pé de rúa onde facemos outro tipo de política, non eh, outro tipo de política diferente a que estamos vendo nos políticos eh rancios que levan aí toda a vida a política da do cidadán, a política de escoitalos e de e de ver os problemas que ten reais, non a política da propaganda. Eh el están facendo unha política de costas aos cidadán simplemente unha política partidista interesada unha política clientelar e vese cada día máis e vese, como decía Agostín, nos medios non, hai, bueno, o feito de, de que non nos prestan ninguna atención eh, contaba malguén, non fai moito que as grabacións da, da televisión autonómica que nos fan a veces eh, seguíndonos, pois eh, chegan ali e, e van ao cesto as cintas van ao cesto non se transmite os, os, os traballadores fan un traballo excelente temos que felicitarlos por contrato excelente e é moi lamentable que cando chegan ali pois non saian porque os directivos non o consenten. Eso é, eh, bueno, unha falta de transparencia total. É dicir, temos bloqueado eso e e e tamén o queremos denunciar porque nós somos un partido transparente e e por exemplo tamén chama a atención que nesta campaña os distintos partidos de sempre pois que non se tocara para nada e vostedes podedes dar eh, referencia delo non se tocou para nada a corrupción en Galicia esa lacra que temos que, que, que acabar aí é donde nos vamos a recortar ou máis ben cortar de raíz temos que acabar ca corrupción e, e a corrupción que non para e sigue, e sigue, e sigue e deso en campaña non se falou para nada e eh, tampouco se falou casi para nada do tema das preferentes que tamén vamos a tocar en profundidade e chegaremos a talo onde faga falta como fixemos con Bankia e seguiremos profundizando e averiguando que é o que pasou e levaremos a donde que levar eh, como eu ben digo xa, sempre se si hai xente estafada aquí a Hugo pois é que hai realmente estafadores e esos hai que averiguar quen son elevalos diante dos suíces non? eh, estos días, dende logo foi unha campaña eh, larga, larga e intensa, pero sobre todo foi unha campaña de moi emocionante, con moitas emocións porque a xente viña che cos seus problemas e, e a veces incluso eh, casi perto da vagua. Que é lamentable dicilo perto da vagua, porque algún algunha persona chegou a, a chorar eh, diante do candidato de UPD porque lle destrozaron a vida. E ese é a realidade e eso non o ven estes políticos. Eh nós eh, estamos na rúa sobre todo porque nós non queremos levar a a a xente, os cidadanes maiores metidos en autobuses aos mítines engañados como fai 20 anos. Seguimos atrasados na política galega e temos que rematar con eso. E dende logo a promesa de Unión Progreso e Democracia é levar ao Parlamento do Orrío, ao Parlamento de Galicia algo que eles nunca poden levar, porque non o poden facer, porque non o están facendo, que é a transparencia, a honradez e a honestidade. E iso é o compromiso do PID e iso é o compromiso deste candidato raro, de José Canedo, deste candidato raro, porque un simple carteiro vai a levar ali a transparencia e é o meu compromiso.